Bo día, boa tarde ou boa noite. Espero que esteades todos, todas e todes moi ben. Eu son Patricia Freire Loureiro, son educadora social, son experta en políticas de igualdade e ademais son activista en pro dos dereitos do colectivo LGTB, que é do que vimos a falar hoxe, xa que o mes de xuño é dedicado ao orgullo do colectivo LGTB, non orgullo gay, como xeralmente se coñece. Que vamos a falar do colectivo LGTB porque, aínda que sí que é certo que facemos moitísimo ruido, moitísimas persoas aínda non coñecen cales son os nosos problemas, non? Nin as nosas discriminacións, nin coñecen o que é simplemente o colectivo LGTB. Entón vamos a ir pasiño a pasiño falando, por unha banda, de que é o colectivo LGTB, dos problemas e discriminacións que aínda hai a día de hoxe sobre o colectivo LGTB e, por último, vou vos presentar uns libros moi interesantes que teñen representación LGTB. E vamos falar tamén, que é o máis importante do vídeo de hoxe, da importancia que ten a representación LGTB na literatura. Isto tamén o podemos extrapolar á cultura en xeral, vale? Pero hoxe, sobre todo, imos falar da literatura. Vale, pois para empezar, é que sexa doado entendelo, porque eu sei que todos e todas non coñecemos estes términos, porque son pois máis ou menos novedosos, non? Entón, imos a falar de que é o colectivo LGTB. Pois o colectivo LGTB está composto pola L, as mulleres lesbianas, a G, dos homes gays, a T, das persoas trans, non transexuais ni transxénero, vale? Trans, que é o paraugas que engloba tanto a persoas que deciden modificar os seus genitais como persoas que non. Vale, disto falaremos máis adiante para que sexa máis doado entendelo. E a B das persoas bisexuais, vale? Persoas bisexuais son as persoas que senten atracción hacia cara un ou máis xéneros, vale? Pode ser homes ou mulleres, persoas non binarias, das que falaremos máis adiante, etcétera, etcétera, vale? E por último está aí de persoas intersexuais. As persoas intersexuais son as que nacen e o seu sexo non está definido nin como home nin como muller. Falaremos tamén máis adiante das dificultades que teñen estas persoas a día de hoxe, da súa discriminación, vale? E falando de discriminación, temos que falar un pouquiño de cal é a situación actual do colectivo LGTB, tanto a nivel mundial como a nivel nacional e, por suposto, na nosa comunidade autónoma, non? A nivel internacional podemos dicir que, por desgracia, ainda hai 12 países pertencentes á Unión Europea, que é o que máis chama a atención, que están a perseguir as persoas homosexuais ao colectivo LGTB en xeral, non? Que as súas leis persiguen o feito de ser, non o acto de ser homosexual, bisexual, trans, lesbiana, da igual. Perseguen o feito de ser como ti eres, vale? E hai 12 países. Eso é unha cifra moi elevada para estar no 2021, non? Ademais diso, a nivel nacional, podemos facelo moi sinxelo e agora mesmo. Se buscamos no noso móvil homosexual ou lesbiana, vale, primeiro o que nos vai aparecer, se buscamos lesbiana, seguramente sexan vídeos de contido para adultos, porque as lesbianas, unha da súa discriminación máis particular é que están moi sexualizadas, vale? Que só se concibe que existen as mulleres lesbianas cando é para disfrute do home, igual que pasa cas mulleres bisexuais, vale? Pero en cambio, se buscamos homosexual ou noticias sobre homosexuais, o que vamos ver é moi heavy dicilo así, non? Pero son agresións físicas, verbais, discriminación, e non soamente en España, en todo o mundo, pero concretamente hai algunhas comunidades autónomas nas que está a pasar dunha maneira máis visible, non? Últimamente, por exemplo, é o caso de Barcelona, que fai pouquiño vimos como houbo como 3 agresións a persoas homosexuais nun mesmo fin de semana. Eso nos di cal é a situación que están a vivir os homes gays, non? As mulleres lesbianas e todo o colectivo en sí. Pero é que se falamos das persoas trans, a día de hoxe o nivel de violencia ao que están sometidas e sometidos e sometides é elevadísimo. As persoas trans teñen un dos porcentaxes de paro máis elevados na comunidade LGTB
pero tamén na sociedade xeral. As mulleres trans, o 90% teñen que dedicarse á prostitución porque sofren tal discriminación laboral que non atopan traballo. Entón, para poder sobrevivir, teñen que dedicarse á prostitución. É algo que eu sei que non é doado de escoitar, pero considero que hai que transmitilo, porque é unha das maneiras de saber cal é a súa situación agora mesmo. Non teñen unha legislación que as protexa como debería de ser, estáse loitando pola aprobación de 2 leis a nivel estatal, a Lei de Igualdade LGTBI e, por outro lado, a Lei Trans estatal, que son necesarias para que estas persoas teñan os seus dereitos garantizados. Non van a quitar dereitos a ninguén, senón que van gañalos para sí mesmas, mesmos e mesmes que os necesitan, vale? Eso que quede constancia, porque considero que é o máis importante. En canto ás persoas bisexuais, pois a violencia que sofren as persoas bisexuais pasa un pouco máis invisible. Non é que sexa nin máis leve nin nada polo estilo, senón que simplemente non existe, non é fácil de identificar. A violencia que sufrimos as persoas bisexuais é unha violencia que é invisible, porque son comentarios. Empezan a xuzgar a túa identidade, a dicirche que é unha moda, que simplemente estás confuso ou confusa, que, bueno, que dis que eres bisexual porque gustanche os tríos, porque eres unha persoa moi viciosa, etc. Bueno, isto desmontase por si mesmo, non? As persoas bisexuais non somos todas iguais, aínda que xa persoas as que lles guste pois que sexan viciosos ou viciosas, que non hai nada de malo niso, non? Ou que lles guste facer tríos ou o que sexa, eso é unha característica propia de cada persoa. Hai persoas heterosexuais as que tamén lles gusta, non? E hai persoas homosexuais as que tamén. Entón, unha orientación non ten que definirse polo que lle guste a unha persoa, vale? A bisexualidade é simplemente atracción cara a un ou máis xéneros, cara a homes, cara a mulleres, cara a persoas non binarias, etc, vale? É iso, sen máis. O que nos toca é que, a pesares de que a xente, a sociedade xeral, considere que o colectivo xa conseguiu a igualdade real, porque no 2005 se aprobou a Lei do Matrimonio Igualitario, ainda nos toca lidiar con comentarios, con violencias verbais, con violencias físicas, todos os días, con discriminacións laborais, discriminacións de todo tipo. Entón, isto é para empezar. E por isto, esta é a xustificación de por que as persoas LGTB necesitamos representación, tanto na cultura como en cultura en xeral, non? Na literatura, na música, no cine, etc. Hoxe imos falar, gracias á Biblioteca de Narón, da representación das persoas LGTB na literatura. Por iso considero que é moi importante falar antes, previamente, de cal é a situación, porque é a justificación pola cal necesitamos representación. Por que unha persoa homosexual é acosada pola rúa? Pois precisamente porque é considerada rara, é considerada diferente, é considerado que rompe co normativo, non? Por que isto? Por que aínda a día de hoxe nos parece algo raro a homosexualidade cando xa vimos falando dela durante moitísimas décadas? Pois precisamente porque hai moi pouca representación, porque ata fai pouco a única representación que existía na cultura, nas películas, na literatura, eran historias, primeiro, non eran ni siquiera historias de por sí, senón que deixaban caer como que unha persoa, unha muller estaba atraída por outra, pero non o dicían, non era visible. Por exemplo, que non fai moitísimo tempo, porque eu recordo que a serie Friends, que por iso levo hoxe a camiseta, un dos capítulos que a mí máis me gustaron e máis me chamaron a atención foi no que Rachel besaba a Phoebe, non? Para min eso foi porque nunca o vira na miña vida. Eu non sabía que existía, pero non sabía que era común, que pasaba, que estaba na sociedade. Eu o vía como un pouquiño extraño, non? Vale, comezamos a ver como as películas, as series, etc, pois van gañando protagonismo, non, os personaxes LGTB. Por desgracia, nun principio, os personaxes LGTB que aparecían nas series ou nas películas ou incluso na literatura tiñan un final tráxico. Salías do armario, que
eu non considero que saído do armario se faga unha vez na vida, senón que estamos saindo do armario continuamente, non? Pero na serie, un personaxe saía do armario. Vale, pois saía do armario, tiña unha historia, pois ao mellor de amor ou algo así, e finalmente suicidábase, por exemplo, ou acababa morrendo. Pouco a pouco estas historias foron mellorando, non? E foron facéndose máis visibles, saindo máis no cine, nos libros. E entón, hai persoas xóvenes que xa vimos e disfrutamos de persoas LGTB na literatura, por exemplo, non? É o caso de un dos libros que máis me gustaron e que teño aquí para ensinarvos, que é o de Cada 6 meses, de Clara Duarte. Xa vedes que a portada, bueno, é preciosa, non? Clara Duarte é unha activista lesbiana que, bueno, escritora, por suposto, que introduce nos seus libros, non introduce, porque queda un pouquinho raro dicir introduce, pero que os personaxes protagonistas dos seus libros generalmente son mulleres sáficas. Que significa sáficas? Pois que son mulleres que senten atracción cara a outras mulleres. Poden ser mulleres lesbianas ou mulleres bisexuais, por exemplo, non? Ou pansexuais. Vale, pois este libro, Cada 6 meses, relata a historia de Hannah. Hannah é unha rapaza de 18 anos, creo recordar, que vive en Madrid, vale. Hannah vive en Madrid, disfruta das festas cos seus amigos, traballa durante as noites nun restaurante chino e asiático dos seus pais, vale? Traballa repartindo comida a domicilio. Vale, nunha desas noites coñece a Ro, unha outra rapaza, enamóranse, vale? Pois esta historia é como moi bonita, porque a verdade é que parece unha novela realista, e ata aquí é unha novela realista, non? Vai contando como evoluciona a historia de Hannah e Ro, como se coñecen, como disfrutan da compañía da outra, o que fan, o que non fan. É unha historia moi natural. Clara Duarte escribe dun xeito de que as cosas cotiás resultan moi interesantes. Un pouco lento, sí, pero disfrutamos moitísimo ao lelo de pequenos detalles, como fala moitísimo de plantas, de sentimentos. A verdade é que é moi guai. E chegamos, coa evolución desta historia de Hannah e Ro, a un punto na novela que muda todo o anterior, non? A novela parte da premisa e o seu argumento principal é que Ro solamente existe 6 meses ao ano. Isto queda un pouco guau. Eu non sabía como, ao lelo por detrás do libro, eu non sabía como iba a evolucionar isto, non? Non tiña nin idea de como Clara Duarte iba a xestionar este argumento, pero moi fácil, moi doado. Eu creo que é o punto clave da novela, non? É o que nos mantén aí enganchados e enganchadas a isto. De repente un día Hannah se desperta e Ro non existe. Todos os amigos e amigas de Hannah non recordan a Ro, a pesar de haber compartido con ela 6 meses. Ro desaparece 6 meses ao ano. É algo que lle pasa sempre. Vive 6 meses e desaparece outros 6 meses. Entón, eu pensaba que simplemente que esta desaparición iba a ser, bueno, pois algo que temos que asumir, que pasa e xa está. Pero o máis guai desta novela é que Clara Duarte nos explica por que pasa iso. Entón, non vou a contar moito máis, non? Pero creo que é unha novela que vai enganchar dende o principio, porque os diálogos son diálogos que eu tería cos meus amigos e amigas. É moi doada de ler, é moi fluida, é moi interesante. E a pesar de que existen detalles e pasaxes nos que explica moitísimo escenas da vida cotidiana, é moi doada de ler e engancha moitísimo. Ademais, aparte de incluir a Hannah e a Ro como mulleres lesbianas, introduce, sáficas máis ben, introduce outra trama que é un amigo de Ro, que é un home trans e que está na súa transición, non? O comparte dun modo natural e non queda en ninguna maneira como forzado esa existencia, porque moitas veces a xente critica moitísimo que se introduzan persoaxes LGTB porque pensan que queda forzado na historia. Bueno, pois este é un exemplo de que existan persoaxes LGTB en ningún caso queda forzado, vale? Na literatura. Bueno, este é un dos meus libros favoritos e o recomendo moitísimo. Ademais, Clara Duarte é activista e ademais é ilustradora, así que temos ilustracións de todas as súas novelas.
que creo que ata hoxe son dúas, pero son moi boas as dúas, vale? Bueno, seguimos. Este é un libro que a verdade é que foi unha sorpresa para min, non? Chámase Stay Gold. O autor chámase Toby McSmith, perdón, a miña pronunciación. Esta novela non sei como... non sabía como afrontala nun principio, non? Porque sí que é certo que me chamou moitísima atención, porque eu non quería vir aquí a falarvos de novelas nas que os protagonistas foran homes gays, porque considero que, a pesar de que hai pouco, é do que máis hai. Entonces eu quería que virades outras perspectivas que tamén existen e que tamén é importante visibilizar, non? Pois este libro, o seu contexto a Estados Unidos, non? E fala destas dúas personaxes, Pony e Georgia, vale? Vale, pois Pony é un home trans, é un rapaz trans, e Georgia é a animadora do instituto, vale? Entón, pois Pony comeza a contarnos a súa historia de como foi a súa transición, do dura que foi, de explicarlles aos seus pais do rechazo que sufriu por parte da familia e de como se muda de instituto. Pony pasa ao instituto de Georgia, non? Vale, pois ao comezar nese instituto, Pony toma unha decisión que eu considero que é importante destacar, non? Pony considera que o mellor que pode facer para que o recoñezan por si mesmo e non por unha etiqueta é non dicirlle a ninguén que é unha persoa trans, que é un home trans. Entón, el vive toda a súa vida no instituto, a súa vida estudiantil e cos seus amigos e amigas, de xeito que non di en ningún momento que trans, non? Conflúe aquí unha historia de amor entre os dous persoaxes e o conflito principal é cando Pony lle conta a Georgia que é un home trans, vale? Pois aquí comeza o conflito, aquí empeza Georgia a ter un conflito mental no que, claro, ser trans en Estados Unidos é diferente a ser trans en Europa, non? Son unhas condicións bastante diferentes, existe tamén moitísima discriminación, creo que en maior medida que en Europa. Entón, Georgia comeza a ter moitos conflitos de que non sabe como afrontalo, non lle gusta que Pony lle mentise, entón empeza aí como un bucle, non sabe que facer. Esta é unha historia preciosa, porque ademais imos ver como é cifras moi interesantes sobre, por exemplo, a discriminación que sufren as persoas trans, non? Imos ver como moitas persoas trans, unha porcentaxe moi elevada, pensan no suicidio como a única solución ao seu problema, que é a súa discriminación. A Pony sucedenlle moitísimas cousas nese instituto cando dá ese paso e amósase, un paso moi valente, e amósase como home trans, rapaz trans no instituto. Imos ver as dúas caras, non? Imos ver a cara boa das persoas que apoian ao rapaz, imos ver tamén a cara mala, que ás veces non a queremos ver porque doe, porque non é gustoso vela. A ninguén lle gusta ter que pensar en no que sofre outra persoa polo feito de ser como é. Eu creo que isto o explicaría moitísimo mellor unha persoa trans, non? Pero vamos ver esas dúas caras que eu creo que é moi importante ver e nos vai axudar a comprender cal é a situación das persoas trans, dos rapaces trans, do difícil que é a transición e, sobre todo, o máis importante que quero destacar deste libro é da importancia que teñen os apoios da familia, dos amigos e amigas, de calquera hoxe en día, vale? Eso é o máis importante e por iso os recomendo este libro, que ademais ten unha portada super bonita, precioso, e vai axudarnos moitísimo, é o primeiro paso para iniciarnos nos dereitos, nas necesidades das persoas trans, vale? Por último, e non menos importante, vale? Un libro de Galicia, Bárbaras, un libro que está escrito en galego. Bárbaras, unha achega desenfadada á menstruación para adolescentes diverses, e non só, de María Reimonde. Vale, este libro é tremendo, este libro é increíble. Tedes que lelo todas e todos, porque parte da premisa de que a menstruación, a regra, é algo tabú na nosa sociedade, non? Incluso na nosa educación. É como que comeza dicindo que ter a regra, cando non vais a regra,
como que marca o feito de ser muller. A partir de que xa tes a primeira menstruación, pois xa eres considerada muller, non? Para a sociedade. Vale, pois María desmonta todo isto. María desmonta todo isto con argumentos moi importantes sinxelos, como por exemplo, a menstruación simplemente é un proceso do noso corpo, non? Como outro proceso do noso corpo é a digestión. Por que a digestión non nos marca como homes ou como mulleres? A regra sí. Por que? Vale, pois é moi importante. Marquei aquí 2 páxinas porque considero que María o explica moi ben e que eu non vou ser quen capaz de explicalo da mesma maneira nin tan ben. Ao principio, xa na primeira parte, fala de que de partida os corpos non nos fan nin homes nin mulleres, nin todo o contrario. Son algo tan construído como o resto das nosas experiencias. Existen na intersección entre o físico e o cultural. Fannos partir dunha posición concreta en canto a raza, discapacidade, heteronormatividade, clase, etc. Mais esa posición só se torna en categoría de desigualdade cando o resto da sociedade nos construe como as outras, as inferiores, as diferentes. Compre seguir desaprendendo de construir estas estructuras, cada quen dende o seu lugar. Isto é moi importante porque María fai algo moi bonito que eu considero que debería de facerse dende todos os libros, dende todos os lugares dende os que se poida facer, non? María introduce as persoas trans, María introduce as persoas intersexuais e María introduce algo moi importante que son os privilexios. É dicir, María neste libro vai nos explicar todas as estructuras que existen alrededor do punto clave do libro, non? Que é a regra. María nos vai introducir porque os corpos non deberían de ter nin ser de mulleres nin de homes, senón que son corpos en xeral. María vai falar da discriminación que sofren as persoas con discapacidade, vai falar da intersexualidade, que é outra das páxinas que teño por aquí para ensinarvos, porque pareceme moi interesante. Aquí nos di algo como as persoas intersexuais son un exemplo extremo de como quen non encaixa coas expectativas cis-heteropatriarcais dos corpos é sometida ás violencias extremas. Fala da discriminación que sofren as persoas intersexuais, non? Que é tan sinxela como que como non teñen definido un sexo ao nacer, pois é o propio médico ou médica a que decide pois que sexo vai ter esa persoa. Somos sometidas a operacións que quizáis non deberían, non? De feito non son necesarias. E o fan simplemente por adaptarse á norma. María neste libro fai algo moi interesante que é falar de corpos menstruantes. Corpos menstruantes, ao mellor é un termo que non todas e todos e todes estamos acostumados a oír, pero é un termo que fai moi doado á inclusión das persoas trans, porque non fala de algo moi sinxelo que é como non todas as persoas, non todas as mulleres menstruamos, non? Pero sí que hai homes trans que menstruan e sí que hai persoas non binarias que non se identifican nin con homens nin con mulleres que menstruan. Entón, por que non vamos falar, se sirve para incluir, de corpos menstruantes? Non estamos discriminando, nin estamos deixando fora as mulleres, porque as mulleres, hai moitísimas mulleres que menstruamos, non? Entón, pareceme moi importante como inclúe toda esta perspectiva dun xeito moi natural, porque é así, é unha realidade. As persoas LGTB existimos, os homes trans menstruan, é algo do que temos que falar. Dicir quizáis as mulleres menstruan é o que está a excluir, é o que está a discriminar, porque estamos deixando de lado outra realidade. Hai outras persoas que tamén menstruan e non son mulleres. Entón, iso para min foi o máis importante e por iso recomendo este libro, non? Porque non é algo que non solamente falalles ás nenas, nin ás rapazas, nin ás mulleres, falalle a toda a persoa que teña pois a regla e incluso non as persoas que non tedes a menstruación tamén podedes lelo, porque fala de moitísimas cousas, aparte dos privilexios, fala tamén de facer a regra visible, de como foi tabú toda a vida, de como as nosas historias de vida construíron a nosa idea de regra, non? Como estamos a construir as nosas identidades en torno aos privilexios, ás estructuras dominantes, a heteronormatividade, é dicir, que todas as persoas, por norma xeral, cando ves a unha persoa pensas que é heterosexual, non? Por exemplo.
Entón, fala de moitísimas cousas e ademais parece algo moi importante. Defínese como muller bisexual. A bisexualidade é unha das súas problemáticas é precisamente que carece de referentes. Entón, pareceme moi valente que María Reimondes se atreva a definirse como muller bisexual. Ademais, tamén fala da sexualidade, da importancia do consentimento. É dicir, é un libro que eu recomendaría a todos os adolescentes e sobre todo por exemplo, aos centros educativos. Pareceme un libro moi educativo que educa con explicacións sinxelas e que educa sobre tantísimas cousas. Tamén estou vendo por aquí que me quedaba sobre o racismo, por exemplo, e que é unha pasada. É un libro que inclúe todas as estructuras de poder, ou a maior parte das estructuras de poder que están no discurso, nas rúas, e que ás veces non vemos, porque levan tantos anos estando aí que nos olvidamos de que existen, non? Entón, nada, o último que quería dicirvos é que por todo isto é importante a representación LGTB na literatura e na cultura, non? Porque nos fai vivir e nos fai protagonistas das nosas propias historias, xa que durante moitísimos anos non tivemos nin a oportunidade de ter referentes e de ver que ser parte do colectivo LGTB é algo que debería de estar xa normalizado, ainda que non me guste usar ese termo, non? Senón que é algo que existe, que estamos nas rúas, é real, e que temos un camiño, que por desgraza, temos un camiño moi duro que na vida, porque vamos a vivir discriminacións case ao 100%, pero que non estamos sós, que hai moitísimas persoas que están a loitar polos dereitos do colectivo e que, nada, en resumo, que moitísimas grazas á Biblioteca do Concello de Narón, xa que darlle voz a estas historias, darlle voz a esta representación é moi importante para que o día de mañá non exista ninguna persoa que pense que o que está a sentir é algo malo, é algo raro, é algo que non debe ser quen é e non debe sentir o que sinte. Entón, estas historias axudan a todo isto, non? Axúdannos a sentir que o que somos, que hai moitísima xente que sinte e que é como a nós. Moitísimas grazas por escoitarme. Gracias de novo á Biblioteca do Concello de Narón por contar comigo e por poder deixarme este espazo para explicarvos por que é tan importante este tema, vale? Moitísimas grazas e espero non aburrirvos e que disfrutedes lendo estas preciosas novelas e tantas outras que existen. Moitísimos bicos e feliz orgullo!